Vou intentar moderar a miña intervención e non estar á altura da agresividade do señor Tellado en aras de resolverlle un equívoco no que creo que incurre por falta de atención, por ese ímpetu ou pola súa impulsividade. Señor Tellado, estamos a falar de contratos diferentes nunha iniciativa e na outra. Na iniciativa que se aprobou o 8 de abril se refería a un contrato adxudicado a Acciona que finalmente se subrogaron os traballadores e que realizaban un traballo de limpeza e mantemento de instalacións. Neste caso estamos a falar da adxudicación a Ferrovial, señor Tellado, a unhos traballadores que van a realizar unhas funcións que teñen que ver con mantemento das grúas e dos grandes equipos electromecánicos. Por eso, lle digo, que vostede está a confundir o seu argumento, e, polo tanto, vai a deixar nunha situación de desprotección e de agravio comparativo a traballadores. Vostede podería terse aclarado falando co comité de empresa e aclararían exactamente os términos e a situación na que se atopan. En todo caso, se a súa estrana tese fora tal cual a explicou aquí, teria moi fácil votar que sí as dúas iniciativas, salvaguardando os intereses e os dereitos dos traballadores, porque o que vostedes están a amparar é un fraude laboral. Un fraude laboral que se basea en establecer un contrato sin subrogar as plantillas e os traballadores, que en moitos casos despois sí son contratados, pero sin antigüedade e evidentemente en moito menos número e en moitas peores condicións. De acordo, iso que vostede está a amparar. Polo tanto, eu lle exixiría máis responsabilidade como deputado que preparara mellor as iniciativas, que falara cos comités de empresas da comarca que ademais vostede representa e na cal reside, e polo tanto que sea coherente no seu proceso de votación, porque como lle digo, estamos a falar primeiro de ámbitos de actuación diferente, como vostede mesmo recoñeceu. Nosotros exiximos que en todos os contratos que asine a SEPI, en todos os contratos que asine a SEPI, se garantice esa subrogación. De acordo, ten un ámbito de demarcación diferente. E en segundo lugar, nos referimos a un contrato para unhas funcións diferentes ás abotadas. Por favor, reflexione e ten vostede a oportunidade de rectificar. Moitas grazas. Pasamos á seguinte proposición non de lei, documento 48.758 do Grupo Parlamentario do Bloque Nacionalista Galego sobre impulso pola Xunta de Galicia da creación do clúster de industria auxiliar naval. Non hai emendas a esta iniciativa. Señora Dante, vostede a palabra. Sí, moitas grazas, presidenta. Vou intentar ser breve porque efectivamente xa é moi tarde, ou se foi unha comisión longa, non porque estemos cansadas e cansados, sino porque evidentemente é moi fácil entender o que se pide nesta iniciativa, que ademais é algo que se nos foi plantexado nunha xuntanza cos sindicatos no mes de xaneiro.